Aquí non está completamente actualizado. Temos aí as previsións de Montoro de onte, das que non se comenta nada desde o Goberno, esa reducción do teito de gasto a nivel do Estado en 5.000 millóns de euros, como nos pode afectar. Óbviase tamén a conxuntura internacional, a victoria de Trump, o Brexit, a incerteza no ámbito da Unión Europea. Segue sin se saber, por lo tanto, esa referencia completa de gasto. Unha serie de incertezas, unha serie de cuestións de actualidade que ven presentar as contas e as propostas de teito de gasto para facer esas contas debería ter en conta. Por lo tanto, non facéndoas, entendemos que non deixa de ser un pouco papel mollado xa desde o primeiro momento esta proposta de teito de gasto. En todo caso, nos entendemos que aquí existe un fracaso constatado, unha vez máis, un ano máis da austeridade compulsiva que nos levou a máis débeda, menos crecemento e máis destrucción de emprego. A Lei 2011 xa ten 6 anos de vixencia e, polo tanto, camiñamos casi cara ao sexto ano de elaboración de orzamentos baixo a súa vixencia. Entón, compre recordar cales eran os obxectivos desta lei e ver se se cumpliron, para a partir de aí ver se temos bon camiño feito ou mal camiño feito. O artigo 17 desta lei di que unha das funcións concreta é que a débeda pública autonómica manterá un nivel prudente de evolución, un nivel prudente e unha evolución estable. Sí, eso que dice o artigo 17. Nivel prudente e evolución estable. Pois ben, desde a vixencia desta lei temos un incremento desa débeda do 73%. O 73% que ademais haberíamos de sumar a débeda oculta que non se atopa computada aquí, que non conta, pero costa, que é a da colaboración público-privada tanto no Hospital de Álvaro Cunqueiro como na construción de autovías e vías rápidas, que supoñen tamén un debedamento encuberto, algo que temos que aturar. Por lo tanto, este primeiro balance descualifica en sí mesmo a disciplina orzamentaria pretendida polo Goberno na aplicación desta lei nos últimos 6 anos. Por lo tanto, malia os recortes no gasto, malia denegar medicamentos, malia quitar libros de texto, malia denegar dependencia a quen a necesita, malia causar dor social, non se teñen conseguido os obxectivos marcados pola lei. Por lo tanto, é unha lei fracasada e vostedes son os fracasados aplicadores dun dogma neoliberal. Para que tanta dor? Para recortar e volver un ano máis a presentar unhas contas que despois non cadran. Duros recortes que, dada a distribución competencial, ademais, se concentraron nas prestacións sociais, nos servicios públicos esenciais e nas políticas sectoriais que vostedes non realizan. Ademais, isto tivo outro efecto negativo, que é a diminución da economía. Temos menos crecemento. O retroceso do PIB no quinquenio 2012-2015 para Galicia foi dun 3,1%, mentras que para a media do Estado foi un 0,8%. Perdimos en termos reais 1.800 millóns de euros como consecuencia desa aplicación estricta, eso sí, da súa disciplina orzamentaria. Unha reducción, ademais, do PIB por habitante que nos fai comparativamente co resto do Estado máis pobres. E, ademais, trouxo outra consecuencia evidente, que foi a destrucción de emprego, a existencia de menos emprego no noso país. Os datos da EPA de 2010 ao 2016, a evolución de emprego, supuxo un descenso do emprego para Galicia do 5,8% e para o conxunto do Estado o 1,6%. Por lo tanto, a destrucción do emprego triplicou en Galicia a do conxunto do Estado. Algo terán que ver as súas políticas de estrita disciplina orzamentaria, non creen? Ademais, se facemos unha análise comparada do impacto do gasto público no crecemento económico, nos servirá tamén para cuantificar o seu propio fracaso. En 2014, por exemplo, en Galicia, o gasto público diminuíuse un 1,2% e o PIB aumentou un 0,4%. Na media do Estado, o gasto público diminuiu un 0,3% e aumentou un 1,4%. Por lo tanto, a máis incremento do gasto público, un maior incremento da economía. Pero que vostedes non practican economía, practican únicamente ideoloxía. Unha ideoloxía máis ben baseada nos prexuizos ideolóxicos, en dogmas neoliberais, non solamente non demostrados, sino que con estes datos estamos demostrando que son absolutamente fracasados en relación a cales eran os obxectivos que nominalmente decían servir. Esa austeridade expansiva que levaba a unha contracción do gasto e que esta contracción do gasto podía estimular a economía se demostrou falsa. E ademais vostedes solamente interveñen da forma máis neoconservadora, da forma máis reaccionaria, que é a de limitar o gasto, sin establecer tampouco unha forma posible alternativa ou complementaria, polo menos, que sería a de incrementar ingresos, establecer un solo mínimo de ingresos, que poderían vir, por exemplo, dunha maior implicación na loita contra a fraude e, polo tanto, conseguir tamén por aí unha maior recadación e tamén impostos ás rendas do capital, impostos ás grandes fortunas, impostos á xente que máis ten.
porque aquí o que é igualador social, o que xera igualdade de oportunidades non é a reducción de impostos ou a supresión de impostos para todo o mundo, sino a capacidade, a xeración de riqueza e a recaudación en función da capacidade económica. Recordaba yo ante un compañero meu, Antón Sánchez, en principio de capacidade tributaria, artigo 31 da Constitución. É un sistema injusto e, ademais, ineficiente. Non están practicando economía, están practicando ideoloxía, e lles da igual cal é o resultado da aplicación económica, porque o que levaron a cabo foi única e exclusivamente a liquidación dun modelo social que a excusa do axuste económico. Temos un tridente diabólico contra os povos e a favor do gran capital, conformado polo establecemento dos límites ao déficit público, a reforma exprés do artigo 135 da Constitución e tamén por esta terceira pata do teito de gasto. Levamos 7 anos con isto e, polo tanto, xa non é un debate teórico, é un debate práctico. Sabemos cales son os resultados e sabemos que estes resultados só serviron para prolongar a recesión ata facela máis longa da nosa historia. Tiveron simplemente, eso sí, o grande éxito de desmantelar os servizos públicos e provocar unha inmensa fractura social. Non é economía, é ideoloxía. Non hai un problema de gasto, hai un problema de ingreso. Non hai un problema de sobredimensión do Estado social. Hai un estado de benestar mal financiado, eso é o que hai. Non temos un problema de que gastemos moito, un problema de que non ingresamos de onde temos que ingresar. Podíamos loitar contra o fraude, podíamos poñer impostos a rendas do capital e grandes fortunas, pero vostedes prefiren que non. Esta é a lógica da Lei 2/2011, unha lei procíclica na recesión e anticíclica no crecemento. É dicir, cando a economía se contrae, vostedes contraen tamén o gasto, pero cando se expande, contraen tamén o gasto. De tal maneira que nos encontramos agora que recuperamos os niveis de riqueza do ano 2009 e, sin embargo, temos un 25% menos de gasto social. Un gasto sostido, sí, dun terzo de media. En algúns casos, como por exemplo a política de vivenda, aplicaron unha reducción do 87%, que é abondo. É abondo tendo en conta o índice de desafiuzamentos que sigue habendo a día de hoxe no noso país. A reducción, ademais, con todo isto, do peso do gasto público, do peso na riqueza nacional é evidente. En 2008 o 20% do PIB, en 2016 o 14,5%, en 2017 que as súas previsións o 14%. É o único que lles preocupa, a reducción do peso do público no conxunto da economía. Actúan por ideoloxía, non por economía. Nós dicimos non ao teito de gasto e temos unha proposta alternativa. Dicimos non ao teito de gasto, non a ese teito de gasto que vostedes propoñen, constatamos o fracaso dunha lei e, ademais, cunha cuestión adicional. Veñen anunciando aquí un incremento de 259 millóns de euros, ocultando, ademais, que se destina a pagar maioritariamente o déficit. Non repercute nin nos dereitos, nin nos servicios, nin na economía productiva. Hai unha necesidade maior de financiar o endeudamento e entonces eso que ustedes dedican a maior parte dese pírrico teito de gasto. Ademais, prodúcese unha cuestión que non deixa de chamar a atención, por non decir que non deixa de resultar ofensiva a calquera que se achega a este debate, que é que no ano 2016 vostedes, cunha previsión de PIB nominal determinada, incrementaron o teito en 438 millóns de euros, equivalente a un 5,2% en relación ao 2015, e agora, en 2017, cunha previsión dun incremento maior do PIB nominal, resulta que solamente o incrementan o 2,9%. Isto é, 259 millóns. Virá aquí a explicarlo se quere. O artigo 12 da Lei 2/2011 establece que se pode incrementar hasta o máximo a taxa de variación do PIB nominal. Se temos o artigo 28 do informe en conta, temos que a taxa de variación nominal do PIB de 2017 é superior ao 2016. Sin embargo, o teito de gasto en 2016 foi prácticamente o doble do que vai ser este ano. Como se explica eso? Explícase de unha forma ben clara, explícase de forma electoral. A campaña electoral deste ano 2016 fixo que para este ano se incrementase o gasto, incrementando por riba do que era a súa política de aplicación desta norma, e aquí non pasou nada, porque o propio Montoro, con súa historicidade, con súas tesouras prestas, non lles chamou tampouco a atención e estirou das orellas. Puideron facelo porque era ano electoral. Ben, aquí temos que recoñecer, desde logo, que esta estrategia de rachar coa regla que limitaba o teito de gasto e incrementar un 5,2% tivo éxito. O éxito electoral está á vista, verdade? Pero tamén outro éxito, porque o 3,7% en taxa interanual na que está crecendo o gasto público é unha das razóns que explican que o PIB en Galicia medre en taxas similares ao do resto do Estado. Por lo tanto, vostedes demostraron a propia falacia da austeridade expansiva, porque o seu incremento do gasto por razóns electorais converteuse nun dos factores de crecemento do PIB. Pois ben,
non sei que era o que... Sí, non, 2 minutos. Non sei que era o que lles diremos, pero vamos a facer unha recomendación. Recomendámosles que perseveren nesa política expansiva. O que fixeron no ano 2016 pensando nas eleccións, fágano en 2017 pensando na cidadanía. Fágano. Atrévanse a desafiar ao goberno central, atrévanse a defender un crecemento de gasto social e na economía productiva que seña bon para o conxunto do país. O goberno, vostedes empezaron a legislatura con chamamentos a lograr acordos no ben do país. Pois ben, nós ofrecémoslle un primeiro acordo, un acordo de grande trascendencia, incrementar o teito de gasto para 2017 en 750 millóns de euros. En Marea ofrécelles un gran acordo, incrementar o teito de gasto en 750 millóns de euros. Cheguemos a ese acordo e votaremos que sí. Este acordo é posible e ademais é necesario. É posible. Se collemos as previsións, no 2016 o teito de gasto medrou en 438 millóns de euros, en 2017 cunha previsión de variación do PIB nominal do 3,6, por que non pode incrementarse hasta 750? É suficiente, e voulle poñer fácil, con empregar a argumentación e a metodoloxías desenvolta nas páxinas 126 e 127 do Informe Económico e Financiero do exercicio de 2016 para defendelo. Mais fácil imposible. Incrementen o teito de gasto en 750 millóns de euros para garantizar dereitos sociais e estimular a economía e terán o noso apoio. Pero isto non é posible. Ademais é necesario. É necesario para financiar unha serie de programas e propostas de urxencia que sirvan para combater as necesidades sociais. Ofrecémoslle este pacto para poder levar a cabo unha renda social contra a pobreza extrema. Ofrecémoslle este pacto para poder loitar contra a pobreza enerxética. E ofrecémoslle este pacto para poder loitar contra os desoficamentos, para poder facer unha nova política de emprego, para que a xente nova volva, e tamén para a ciudad dos libros de texto. Sigo rematando, sí. Non, remate xa, por favor. Remato xa. Queremos, ademais, que modifiquen a estrategia de gasto no medio prazo. É inaceptable. Con este ritmo a recuperación de gasto non nos chegarían 10 anos para a recuperación do gasto, e sabemos que non é un problema de xeración de riqueza. Estamos nos niveis de riqueza de 2009 e temos un gasto inferior nun 25%. Moitas gracias, señor Villares. Se nos aceptan o pacto votaremos sí, moitas gracias, señor Villares. Gracias.